Ola, Cristina Lema escríbenos dende Alicante para pedirnos que viñéramos a Oleiros, onde ela, según di na súa carta, pasou os mellores veráns da súa vida na casa dos seus avós paternos. Fala da praia de Santa Cristina, pero nós neste programa imos ver que Oleiros, ademais de praias e de paisaxes espectaculares de costa, pois ten tamén outros moitos atractivos, ten un amplo patrimonio monumental, como pode ser mesmo este castelo de Santa Cruz, construído nunha illa, e ao mesmo tempo co de Santo Antón, na mesma cidade da Coruña, para a defensa da Bahía Coruñesa. Oleiros está situado nesa lingua de terra que separa as rías de Betanzos e da Coruña e pertence á denominación da Mariña dos Frades, quizáis porque aquí moi preto de Oleiros, no Burgo, tiñan o seu señorío os cabaleiros templarios. Tamén falaremos, como sempre, de gastronomía e de moitas outras cousas que ofrece este concello coruñés. Ben, queridos amigos, gracias por acompañarnos e comezamos. As primeiras pegadas importantes do pasado histórico de Oleiros remóntanse á antigüidade, á época da cultura castrexa, un total de 13 asentamentos catalogados e protexidos, pero aínda sen escavar, polo que pasan desapercibidos na fisionomía da paisaxe. Hai que dar un salto cuantitativo no tempo ata chegar ao século X, xa que contan os historiadores que esta igrexa de San Cosme de Mallanca conserva vestixios arqueolóxicos dunha primitiva igrexa prerrománica. Pero é o templo de Santa María de Dexo, sen dúbida o máis fermoso de todo o municipio, un bo exemplo do románico rural galego, a xulgar polos elementos que conserva. Calzorros, ábsida semicircular e unha sinxela portada na fachada principal que data do ano 1199, aínda que a igrexa xa fora reedificada e consagrada por Diego Xelmírez, arcebispo de Santiago de Compostela, casi un século antes. Aínda que moitas outras edificacións de carácter relixioso se espallan por todo o municipio, entre capelas, igrexas barrocas e algunhas de máis moderna factura, é a arquitectura civil a que sobresae. O castelo de Santa Cruz, situado na pequena illa que leva o mesmo nome, é unha das referencias monumentais cando un se achega a descubrir Oleiros, un enclave de gran beleza tanto natural como paisaxística. Foi mandado construir no século XVI polo xeneral Diego das Mariñas para completar, xunto co castelo de San Antón, o sistema defensivo da Bahía Coruñesa. Nos séculos posteriores foi perdendo o seu valor estratéxico ata converterse nun pazo da familia da escritora Emilia Pardo Bazán. Tras a morte da condesa foi doado á Armada de Cabalería, que o destinou á residencia dos orfos militares e, na actualidade, alberga o CEIDA, que é o Centro de Extensión Universitaria e Divulgación Ambiental de Galicia. A mellor demostración de que Oleiros foi dende séculos unha terra moi atractiva para vivir radica na enorme cantidade de pazos e quintas que se espallan por todo o municipio. Foi, polo tanto, asentamento dunha nutrida nobreza e dunha clase social adiñeirada que non escatimou esforzos económicos en amosar o seu estatus, co mellor dos escaparates como é o estilo de vida. O Pazo de Xaz é un dos máis espectaculares, non só polo edificio neoclásico, senón tamén polos fermosos xardíns que o rodean.
O Pazo das Torres, o da Carballeira, a Finca das Cadenas, o de Arenaza e numerosas quintas modernistas como a Vila Marchesi, a Casa Isabel, a Charre ou a de Arxentino, encabezan unha lista de edificios singulares, algúns deles privados e outros moitos adquiridos polo Concello para formar parte dun riquísimo patrimonio municipal, posto a disposición e gozo dos veciños para, en definitiva, achegar a cultura ao pobo. Son case 25 kilómetros de costa os que se localizan entre a ría da Coruña e a parte máis exterior da de Ares Betanzos, un litoral que alterna tramos resgardados e apracibles con abondosas praias de recoñecida beleza e abruptos cantís abertos á erosión do mar. Oleiros é un concello turístico, pero sobre todo residencial, cunha profunda vocación de respeto polo medio natural. A costa de Deixos Serantes, ao norte do concello, é a que se conserva máis virxe, allea á masificación urbanística. Non en van, este cacho de terra comprendido entre o Cabo de Mera e o Porto de Lorbé foi declarado monumento natural e lugar de importancia comunitaria. As 660 hectáreas que ocupa destacan pola singularidade dos seus ecosistemas, que o converten nun lugar excepcional cheo de acantilados, illotes, montes e rutas de sendeirismo, ás que está restringido o acceso de vehículos. A rota do Seixo Branco lévanos ata esta zona de Altos Cantís, na que chama a atención esta veta de Seixo que secularmente foi punto de referencia e orientación para os mariñeiros que entraban no porto da Coruña. A beleza paisaxística hai que engadir a riqueza da fauna, especialmente aves como a gaivota que mantén varias colonias de aniñamento dentro da zona ao longo de todo o ano. Tamén a Lagoa de Mera é un lugar ideal para a iniciación á observación das aves e a fotografía da natureza, xa que neste pequeno parque natural recuperado como área de esparexemento houbo varias soltas de aves, algunhas pouco frecuentes en Galicia. Pero sen dúbida seguen a ser as praias o maior reclamo para quen se achega a gozar de oleiros en calquera época do ano, xa que ademais dos baños de sol, estes espazos son aproveitados para longos paseos, xogos e a práctica de numerosos deportes náuticos. As praias de Mera e Bastiagueiro posúen bandeira azul dende o primeiro ano que a Unión Europea outorgou estas distincións como un aval de calidade das súas augas e de servizos. Dos 12 areais espallados pola costa, o de Santa Cristina é o de maior lonxitude e tamén o máis frecuentado por bañistas e turistas que cando chega o atardecer perfilan o seu contorno con longas camiñadas polo paseo marítimo. E é nestes momentos cando un se decata da sorte de vivir nesta terra, un lugar privilexiado en todos os sentidos. E despois desta viaxe por Oleiros, imos ter un pequeno descanso. Imos saborear agora a gastronomía, a rica gastronomía desta zona. E eliximos para ilo este restaurante O 13, un restaurante de nova creación, pero que é xa un auténtico referente da gastronomía en Galicia. Imos ver que nos conta o que podemos xantar cando vimos a Oleiros o seu propietario Euloxio Xestal. Bueno, pois xa estamos no interior, que hai Eulogio. Que tal? Hola, que tal? Como estás? Moi ben, aquí estamos. Esperando, non? Esperando para tomar un xantar que nos prepararon aquí os cociñeiros. Mira, dixeronme que este era un lugar que hai moi pouco tempo que se inaugurou, pero que ten xa unha xusta zona en todo
toda esta zona porque se come moi ben. Bueno, uns dicen que se come ben, o público está respondendo cando responde porque se come ben. Bueno, por que lle chamacho 13? Pois o 13 surgiu porque eu nacín en 13, o 13 de maio, teño unha bisneta que naceu o 13 de maio, e me surgiu poñerlle o 13. Un número así Para mí non é- bastante maldito en moitos lugares. Para non? mí non, sempre me foi ben, incluso xogo a lotería o 13 ás veces, se aparece, e nunca me toca. Bueno, vamos a ver. Aquí en Oleiros, que é o que podemos xantar cando vimos a Oleiros? Bueno, hai unha variedade de mariscos, hoxe vamos a tomar unhas navallas á plancha, un lubricante, unha merluza montada en grelos ecológicos, unhas ameixas con fabas con ameixas, e logo a perdiz que estamos en tempo, e logo hai outros mariscos como de ser o camarón, percebe, en épocas agora mesmo percebe, pois non hai, cando hai centola, mesmo a centola está en veda, según o temporal, según os tiempos, así temos os mariscos, pois as carnes. Bueno, o sea que o primeiro, desde logo, cando se ven a Oleiros, é o marisco. O marisco... Aunque o marisco está un pouco prohibitivo, dado os tiempos que estamos, pola crisis. Pola crisis? Non que estea en crisis o marisco, está os bolsillos. Están os bolsillos en crisis, bueno. E despois, evidentemente, o peixe. O peixe sempre, sí, que é o que máis sale, o peixe sí, que pode ser o rapa, a merluza, desta forma, pois está salindo moi ben. Pois hai a levina, a dorada, pois logo as carnes, pois hai carnes, as nosas dietas. Este é un lugar, Eulogio, que veñen moitos, sobre todo no verán, que veñen moita xente de fora. Iba a decir madrileños, pero bueno, sí, sobre todo madrileños, non? E digo, cando veñen aquí, veñen coa idea preconcebida de que van chegar aquí a comer marisco, nada máis, ou piden, por exemplo, faves con ameixas que temos aquí? Non, eles o primeiro que ven, xa ven o acuario, que xa ven eses bichitos aí, entón xa lles chama a atención. Entón piden moito deso, logo se lles recomenda o que hai neses momentos en carta de mariscos, o piden, sempre que estea bon de precio e que estea fresco. Primeiro que sea fresco. Mira, chama a atención a preparación de esa merluza con grelos, me parece que é. Sí. Eso que é especialidade da casa? Sí, é unha forma que está salindo moi ben, incluso aunque se varía a carta con frecuencia, pero este plato síguese facendo casi sempre, aunque cada 2 meses se varía a carta, se cambian os platos, pero isto está seguindo casi todo o ano, porque os grelos son daqui, son ecológicos, son da comarca, e merluza, pois claro, aquí merluza ven de fora, ven do Gran Sol, do Pincho, merluza fresca sempre. Home, eu sei que ti non eres cociñeiro, pero... Eu máis ben me defino como empresario de hostelería. Exactamente. Pero son bon comedor. Pero, sí, exactamente, pero evidentemente saberás si é moi complicado facer ese plato. Non, porque iso é pasalo a plancha merluza, os grelos, pois, cocelos con a allada por encima, o que lle dá gusto é esa allada, eses grelos, que non sean moi ácido o grelo, porque o grelo é moi ácido, pois non corresponde co que se quere facer. Aquí facedes cociña tradicional ou desa chamala de vanguarda? Non, de diseño non, de pomadas de diseño non moito. Xa ves, porque hai incluso agora estamos no tiempo... Non, pero a preparación é así moi... Sí, que lle podemos chamar tradicional, aunque sea con os condimentos, con os añadidos, porque temos as fabas con almeixa non ten nada de particular, pero... Dixeronme que ademais é un prato que te gusta moito. A mí, sí. E a todo isto temos que añadir tamén postres caseiros. Sí, aquí hai unha serie de postres caseiros recomendados por la confitera. Por exemplo? Pois este é un postre de fresas con nata e crema de almendra, e logo hai outra serie deles que están ali na vitrina, que a xente os mira, e incluso vai a señalar o que queren. E todo isto, evidentemente, cos viños galegos, non? Viños brancos e tintos. Se tens que escoller brancos ou tintos... É o albariño. En cogodello me gusta moito, En branco o godello tamén encanta, pero temos máis o paladar albariño. E de tintos, pois, o mencía. Os mencías da Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra, exacto. Porque hai mencías tamén... Hai cantidad deles. Entón non vamos a dicir un nombre porque eso non procede. Bueno, Eulogio, moitísimas gracias por deixarnos entrar no teu restaurante e por convidarnos agora tamén a... Porque a mellor forma de poder falar destas cousas é probando, non?
Ola, seguimos de viaxe pola costa galega. Esa viaxe que comezábamos en Ribadeo, na praia das Catedrais, e rematábamos en Pontedeume na primeira etapa. Hoxe imos facer un percorrido entre Pontedeume, entre esa ría de Ares e Camariñas. Imos pasar, por suposto, pola Coruña. Imos coñecer máis de preto o que é esta Torre de Hércules, o faro romano máis antigo do mundo, que está aínda en funcionamento, e tamén que está nominada para ser Patrimonio da Humanidade. Por suposto, veremos espectaculares imaxes do principio da Costa da Morte, a partir de Malpica, coas Illas e Sargas, e tamén falaremos, como é habitual xa, no noso programa de gastronomía. Gracias por acompañarnos e imos xa á Ría de Ares, onde imos comezar a nosa viaxe de hoxe. O seguinte treito pola costa galega en dirección sur dá comezo no concello de Miño. Sobresaen as súas praias extensas e fermosas como a pequena e grande de Miño ou a de Perves, tamén chamada San Pedro. Areais que serviron de reclamo ao turismo nos últimos anos. Próximo á praia grande de Miño, na desembocadura do río Baxoi, atopamos un dos lugares con máis encanto do municipio. Son as Marismas, declaradas zona de especial protección como espazo natural. A praia de Ponte do Porco repártese entre o concello de Miño e o de Paderne. A desembocadura do río Lambre delimita ambos os dous concellos. Atravesando a Ponte do Pedrido, chegamos a Bergondo, que ten no areal de Gandarío un dos seus principais referentes, sen esquecer a praia do Pedrido. Baixo a ponte que enlaza as dúas beiras da ría de Betanzos, temos un amplo areal con espazos recreativos e servizos turísticos. Dous son os monumentos inescusables nunha visita por Bergondo, o Mosteiro e o Pazo de Mariñán. Probas documentais datan a existencia do convento desde o século XII. Posterior, do século XVIII, é o Pazo de Mariñán. Ten capela e dúas escalinatas con balaustradas que mesturan o barroco co neoclásico compostelán. A vila de Sada ábrese ao mar. A súa periferia está dominada pola Praia das Delicias, un areal do que se pode gozar en calquera época do ano gracias ao paseo marítimo que a bordea. Ao percorrer a avenida chegamos aos peiraos, o Mariñeiro e o Deportivo. Na arquitectura pacega da vila, é imposible obviar o coñecido Pazo de Meirás, residencia de verán a partir dos anos 40 da familia do Xeneral Franco. Sada forma con oleiros unha lingua de terra que separa a ría de Betanzos da Baía da Coruña. A praia máis longa coa que conta Oleiros é a de Santa Cristina, que tamén é a máis concorrida do municipio. Compre destacar o castelo, construído sobre unha illa, igual que o de Santo Antón, para completar o sistema defensivo da Baía Coruñesa, logo de que as tropas de Francis Drake lograsen acceder con facilidade ao fondo da baía para iniciar o asalto da Coruña.
A historia da capital provincial está intrínsecamente vencellada ao seu peirao, do que partiu a Armada Invencible no século XVI. Na romanización, a cidade herculina garda o faro mariñeiro en funcionamento máis antigo do mundo. A Torre de Hércules simboliza así o lugar no que o deus lle cortou a cabeza ao tirano Xerión. Pero se o que desexamos é sentir a area baixo os pés, podemos optar por deixarnos seducir polas praias de Riazor e Orzán, integradas á perfección na paisaxe urbana da cidade. Cara ao sur, Arteixo desprega 12 km de costa. A apertura do litoral desencadea fortes batidas do mar, tanto nas zonas rochosas e acantiladas como nas praias desta franxa litoral. As ondas poden chegar ata os 40 metros de altura en Punta Langosteira. A pequena vila de Caión é a única saída ao mar do concello máis oriental da comarca de Bergantiños. E é que na apertura ao océano do termo municipal da Laracha atopamos a pequena península que forma o porto mariñeiro de Caión. O anaco de costa que ocupa o concello de Carballo é un lugar privilexiado. 6 kilómetros dos 8 que ten o seu litoral forman o espazo natural de Razo-Baldaio, un dos máis importantes de Galicia e o principal enclave turístico da capital da comarca de Bergantiños. A diversidade paisaxística do complexo inclúe areais, dunas, marismas, cantís e praderías. De seguido aproximámonos a Malpica, un concello que serve de transición entre o Arco Ártabro e a Costa da Morte, cumprindo coas características del litoral accidentado e recortado que lle outorga este escuro nome. Resulta imposible abstraerse da beleza plástica dos miradoiros sobre as illas Sisargas, un santuario de gaivotas que se multiplica en primavera. Un destes miradoiros é Punta Nariga. Ao chegar ao faro vemos a construción do arquitecto pontevedrés César Portela que simula a proa dun barco introducíndose no mar. A nosa andaina lévanos ata Ponteceso, que reclama a nosa atención con cantís abruptos e rochas perigosas. Cara ao interior da ría de Corme, a costa faise máis recollida e amable. E entón, cando atopamos as praias de Arnela, Osmo e Hermida, cercanas ao porto de Corme e a de Valarés. Pero non podemos abandonar Ponteceso sen visitar Corme, o núcleo urbano máis importante do concello. En Punta Roncudo xa son tristemente famosas as cruces que recordan os percebeiros falecidos na dura tarefa de gañar o pan. Sen embargo, será o municipio veciño de Cabana de Bergantiños o que presuma de ser o suave remanso no bravo perfil da Costa da Morte. A súa posición, no final da ría de Corme e Laxe, foxe da rudeza do litoral circundante, aínda que a tranquilidade da costa, o paso por este concello, queda reducida a un breve anaco destas terras, na súa meirande parte interiores.
De relevo irregular e perigosa costa recortada, Laxe caracterízase por se alzar cara ao interior en forma de pequena serra, pero os montículos van morrendo en vales ao camiñar cara á costa. O val de Serantes desprégase na praia de Laxe. Resgardado dos fortes ventos por Punta Insua, onde se alza un pequeno faro, o casco histórico mantén aínda a estrutura típica de vila mariñeira. Deste xeito faremos un alto no noso percorrido despois de visitar Camariñas. Xunto ao porto que leva o nome do municipio, Camariñas acolle tamén o peirao de Camelle, o que chegan fanecas, polvos, congros e percebes, entre outras especies. A bravura do mar volveu reiterativos os naufraxios fronte ás costas camariñás. Proba palpable da desgraza do buque escola inglés de Serpen, a finais do 19, dormita no coñecido como cemiterio dos ingleses, no que xacen centos de vítimas da catástrofe. É a outra faciana da costa galega, das vidas perdidas sulcando estas augas. Bueno, pois nesta viaxe que estamos a facer entre Pontedeume e Camariñas é indispensable, como en todas as viaxes, xantar e parar sobre todo na Coruña, unha cidade na que aínda resoan aqueles ecos e aquelas receitas de o gran picadillo, que en realidade, como moitos lle decían, era o médico glotón, pero que non fixo outra cousa que ser un amante da boa gastronomía, que investigar e que manter algo culturalmente tan importante como é o bo xantar. Ben, pois moitas das receitas que recolleu nos seus libros Picadillo aínda se fan en algúns restaurantes da Coruña. Nos eliximos este restaurante a la brasa, un restaurante que leva moitos anos e que é xa unha auténtica referencia na gastronomía galega. Imos ver que nos conta o seu met, Luís Rei, do que podemos xontar cando vimos a esta cidade da Coruña. Bueno, pois xa estamos no interior deste restaurante. Que Luís, como estás? Arriol, benvenido. Llevamos un ratiño esperando por ti. Bueno, chico, pero tens que perdonar. Pero supoño que ainda chego a tempo, verdad? Tú verás, tomamos algo na barra ante el aperitivo ou pasamos directamente a comer? Se che parece, pasamos directamente a comer, Se che parece, porque xa non son horas estas. Bueno, Luís, eu dicía ao principio que un dos restaurantes estes de máis tradición que hai en Coruña. Cantos anos leva aberto? Home, o restaurante aberto, como a brasa, leva 20 anos. Pero a familia, os propietarios deste restaurante, a familia Sousa, leva alrededor de 32 anos na hostelería na Coruña, ca cadena Gastov, e outra serie de negocios, entre eles o swing, en fin. Aquí faise cociña puramente tradicional galega, verdad? Sí, hombre, con algunha innovación, sempre se lle mete un toque de innovación e tal, pero un toque moi pequeno. Un toque modernista. Modernista, pero moi pequeno. Normalmente a cociña tradicional galega de toda a vida, usando materiales de primeira calidad, como poder ver. Nada máis, isto o secreto é pequeno. O secreto deste é pequeno. Cando vimos a Coruña, hai algún prato especial nesta cidade, así que teñamos que pedir? Hombre, os turistas, cando chegan a Coruña, veñen ansiosos por probar os mariscos, eso está clarísimo, non? Aparte, os pescados daqui da zona, sabes que son excepcionales, e é o que piden, maioritariamente. Na Coruña non hai así un prato que, digamos, este é típico da Coruña, non? Como pode ser el ferrol ou arroz con leite, por exemplo, non hai. Home, eu diría que non, porque é bastante generalizado o tema da cociña tradicional, con boas carnes, bons pescados e os mariscos que son impresionantes, e é o básico desta ciudad. Por exemplo, mariscos, pois podemos ter de todo tipo. Hoxe temos aquí uns poucos camaróns, pero podemos ter de todo tipo. Iremos a degustar uns poquinhos camaróns, xa ves un salpicón de bogavante. Eso é. E despois o percebe, clásico. Bueno, hai dous pratos que son realmente, digamos, orixinais e exclusivos un pouco desta casa, aínda que se fan en máis sitios, pero bueno, da forma que se fai como son este rape ao forno. Sí, este é un rape que se fai enteiro ao forno para unha ou varias personas. Leva un fondo como verde patata panadera. Logo leva unha allada con vinagre de Jerez que lle dá un toque e un sabor moi especial. E é un dos platos estrella da casa, sí. É un dos platos estrella da casa. E despois
xa pasamos á carne e aquí ninguén pasa sin tomar a punta. Eso está claro. Porque eu cando coñecín este restaurante, hai 20 anos tamén, polo menos, o primeiro que vin que me convidaron foi a probar a punta. Home, a punta traseira é un clásico deste restaurante. A punta traseira primeiro que é? Que parte da... Mira, esta é unha pieza da carne da terreira galega, por supuesto, da perna. É unha zona, a única zona quizá máis blanda e máis jugosa da perna da terneira galega. Entonces, dalle un sabor... O que en outros lugares de Galicia, por exemplo, na zona de Lalín ou por aí, o Forcarei, lle chaman a croca ou... Chamanlle croca, esta non é precisamente a croca, isto é, vamos a decir, o principio da contra, o único blando que ten esta pieza da contra, é o máis blandiño de todo, termina con punta en pico, como ves. Esta é unha pieza aproximadamente sobre 1 kilo, que a partir de aí despois a pieza endurece, máis dura, pero isto é moi tierno, bueno, xa conoces, se non conoces xa probaremos agora. Esta preparación é moi sinxela, además. Moi sinxela, isto simplemente se fai á parrilla, con carbón, lógicamente, sal de maldo, non leva outra cousa. Isto ten unha capa de grasa pola parte de abaixo, que se lle dan uns cortes para que o calor penetre, e quede así como queda, jugoso, con unha tersura impresionante. Con patacas, ademais. Patacas e tomate á parrilla. Eso, pataca asada e tomate á parrilla. Bueno, todo isto, evidentemente, como sempre, acompañados dos mellores viños. Hombre, pois, lógicamente, como isto, tes que ter unha bodega, pois, de acordo co material que tes de gastronomía. Entonces, a bodega é amplia. Os viños blancos son todos galegos, verdad? Home, non cabe dúda, prácticamente, xa sabemos que a xente non pide outra cousa que... Os blancos gallegos son únicos, eso non... Ainda que sempre teño que dicir unha cousa, que o metre en realidade vende o que quere, Home, na gran maioría das cousas, das veces, mellor dito, na gran maioría das veces sí suele pasar, que os clientes confían un pouco na persona que lle recomenda un tipo de viño, non? Según a comida, pois así... Entonces che piden que recomendes, bueno, lógicamente sempre tiras pola terra. Os blancos. Tintos tamén os hai vos en Galicia. Os mencías hoxe son impresionantes. Os mencías hoxe aquí en Galicia, a verdade que melloraron dunha forma impresionante. Bueno, e de postre que temos hoxe? Bueno, por de postre, xa ves, hai aquí unha pequeniña mostra que degustaremos despois, que son unhas filloas rellenas con crema pastelera, que están flambeadas con gran menier, e despois un sorbete. Este é un sorbete que está impresionante, está moi bon, de piña e frambuesa, con un toque de vodka. Eso xa é un pouco da cociña moderna, non? Bueno, é o toque que che falei ao principio, un toque de modernismo que hai que darlle, porque, bueno, a xente así o pide, non hai máis remedio que entrar en el. Pero sempre, lógicamente, as bases do restaurante son a cociña tradicional, eso, sin duda. Moi ben, Luís, pois moitísimas gracias. Nada, a vos por recibirnos, por convidarnos a xantar. A vos por contar con nos para esta parada gastronómica que estades facendo na Home, sempre nos gusta, cando vamos facer unha viaxe, pois, como sabemos que o xantar é parte importante de calquera viaxe, parar en sitios en onde nos podan falar da gastronomía de cada lugar, claro. Hombre, creo que viñestes a vos sitio. Bueno, eso espero. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois iba servindo e vou despedir o programa mentres. Ben. Bueno, pois aquí rematamos esta viaxe que fixemos hoxe entre Pontedeume e Camariñas con parada aquí na Coruña para xantar. Gracias por acompañarnos. Lembren que poden dirixirse a nós a través de ese enderezo electrónico de viaxe crtvg.es ou ben tamén unha carta ou tarxeta postal a ese enderezo de Bando San Marcos, Santiago de Compostela. Mais nada, gracias, repito, por acompañarnos ata o vindeiro programa que estaremos en calquera outro lugar dos moitos e fermosos recantos que ten esta nosa terra. Bueno, pois, Luís, vamos a empezar polo salpicón. Vamos a empezar polo salpicón. Vamos a empezar polo salpicón, que ten unha pinta impresionante.